Hola, fora de mapa. Somos os alumnos de Bellas Artes e encantan de saber que hai xente como vos que co vosso podcast nos ajuda a entender que vivimos nunha Europa plural, cultural e lingüísticamente. Hola, María Xana. En primeiro lugar, que vos levou a facer un podcast como fora de mapa? Como se vos ocurriu esa idea? Hola, pues antes de nada, moitas grazas por lo vosso interés en Fora de Mapa e, bueno, por contar con nós para responder as vosas preguntas. Pois a idea de Fora de Mapa, de facer o podcast, xurdiu alá polo mes de outubro, porque non sei se lembraredes ou se vistes nos medios que había un conflito que se chamou Nagorno-Karabaj entre Armenia e Azerbaiyán. Nos fixo pensar un pouco que esas minorías ou que eses povos europeos solo salían nos medios cando había un conflito. E realmente danos un pouco de pena ou parecenos un pouco inxusto que só aparezan cando hai un conflito ou por estereotipos relacionados co povo que pouco amosan a cultura propia dos povos e a súa riqueza. Como, por exemplo, como vimos no caso de Sicilia, non? Que é coñecido por os estereotipos da mafia, pero no fondo é un pobo con moita riqueza cultural e lingüística. E outra motivación para crear o podcast é xerar contido en galego sobre temas que son bastante serios e que non se poden atopar no noso idioma. Por exemplo, minorías perdidas que hai por Europa adiante. De feito, unha seguidora escribíranos dicindo que escoitar o podcast coa súa nai e que lle parecera un pouco extraño escoitar a dúas persoas falar en galego sobre este tema. E bueno, o máximo sería xa que houvese que inspirásemos a xente de outros povos minorizados, como que sei, uns caxubios ou non sei, uns silesios, a falar na súa lingua, pois dos galegos ou dos rutenos ou dos escoceses, eso sería xa o máximo. Tras a nosa investigación previa a esta entrevista, atopamos unha serie de lingüas das que nunca iremos falar, con poquísimos falantes ou desaparecidas xa, como o córnico, o gótico ou o manés. O gótico, que é unha lingua da familia do finés que se fala nos arredores do mar Báltico, en algúns países da Unión Europea, como Estonia e Finlandia, nos arredores, nas fronteiras con Rusia, está case morto, pois só lle quedan 24 falantes e todos eles son bilingües en ruso. O seu abandono debeuse a que só tiña un uso coloquial e non profesional. Como de importantes son os usos formais de prestixio escritos dunha lingua para que o seu povo se mantenga fiel a ela? Sabedes dunha outra lingua que fose abandonada polas institucións e que este en perigo de seguir o camiño do gótico? Preparando esta entrevista descubrimos unha lingua moi rara chamada Chaconio. Esta lingua falábase en Grecia, en parte do Peloponeso. Resulta que ali todo o mundo falaba Chaconio hasta o século XIX, debido a que era unha zona moi aislada do resto de Grecia. Co chegada dos medios de comunicación, das estradas e da escola, o Chaconio foise perdendo e entrou o grego. E agora o Chaconio só ten entre 200 e 1000 falantes. Cal credes que é a repercusión dos medios de comunicación e da escola nunha lingua? Finalmente, descubrimos que algunhas linguas case mortas resurdiron gracias a unha serie de iniciativas particulares, como por exemplo no caso romanés. Chamounos a atención tamén que algunhas linguas completamente mortas, extintas, recuperáronse e mesmo chegaron a ser linguas oficiales dun Estado por unha decisión política, como por exemplo ocorreu no caso do hebreo en Israel. Que papel credes que teñen a xente, é dicir, os falantes, e que papel credes que teñen as institucións e os Estados no futuro das linguas? En definitiva, cal é o papel que xogan os usos formais, escritos, os medios de comunicación, os gobernos, a sobrevivencia das linguas pequenas? Son máis ou menos importantes que a simple vontade dos falantes de utilizar as súas linguas maternas? Eses elementos son fundamentais para dar prestixio a un idioma.
e así lograr que os seus falantes pois vexan que o seu idioma pois vale tanto para, sei, para ver unha película de Hollywood ou escribir sobre historia ou ciencia ou cantar hip hop ou heavy metal, non só para as actividades informais, para empregar nun rexistro coloquial, tipo ir comprar o pan, pois falar aí cos colegas no bar, etc. Tamén sirve para estender o idioma a amplas capas da sociedade, non só a sociedade que fala a lingua, senón tamén esa parte que non a fala como lingua materna, e incluso, como por exemplo os castelán falantes en Galicia, ou incluso tamén para xente do mesmo estado que non fala ese idioma, para que vexan que existen outras realidades e que logren ter unha visión moito máis respectuosa coa diversidade e ver neste multilingüismo unha vantaxe e algo positivo, algo a protexer e fomentar. En Europa temos moitos exemplos de linguas que foron minorizadas durante séculos ou que foron consideradas simples dialectos e que agora, como teñen un estado, pois son linguas con todas as da lei. Por exemplo, temos o finés en Finlandia, que era basicamente o idioma dos labregos e dos pescadores, porque o sueco era o idioma principal, o idioma falado polas persoas que tiñan o poder económico político. Até que eso cambiou, Finlandia se convertiu nun estado e o finlandés convertiuse na lingua nacional, aínda que o sueco aínda continúa a ser idioma oficial en amplas partes do territorio de Finlandia. Pero pola contra tamén temos exemplos que nos din que ter un estado non é sempre fundamental. Por exemplo, temos o caso do polaco, que sempre foi falado, sempre foi un idioma usado e do que o pobo polaco sentiu orgullo e se identificou con él, aínde que durante dous séculos non tivese un estado. Por exemplo, na parte Polonia foi dividida entre diferentes imperios e na parte que pertencía ao Imperio Ruso o polaco era bastante discriminado. Mas pola contra, o pobo polaco continuou a falar ese idioma, continuou a identificarse con esa identidade e con esa cultura. Ou tamén temos, por exemplo, o caso do grego. Grecia, o pobo grego, máis ben, máis que Grecia, viviu durante séculos e séculos baixo o Imperio Otomano. Mas, pola contra, sempre consideraron que o seu idioma era o grego e sempre criaron os fillos en grego e sempre viron a lingua grega e a cultura grega como a súa propia e nunca abandonaron, aínda que non tiveron un estado até o 1830. Durante 4 séculos estiveron baixa ocupación otomana. Sí, bueno, por outra banda, ou un pouco seguindo o que dicía Juan, a vontade, non, dos falantes, as iniciativas populares ou sociais, son moi importantes. Como vimos, por exemplo, no último podcast no que falábamos de Cornualles e da súa lingua, do córnico, que grazas a esas organizacións civis e sociais que teñen, non, e que tiveron moitísima importancia na recuperación de unha lingua que levaba case 200 anos morta. Obviamente, o apoio institucional é moi importante, pero neste caso, case a maioría das iniciativas son todas sociais. Por que é importante o apoio institucional? Pois para que unha lingua poda sobrevivir necesita ser unha visibilidade institucional tamén, como saberedes, pois un marco legal que as protexa. E ademais, no caso do córnico, tamén foi moi importante pola súa visibilización as redes sociais, porque sí que é verdade que a prensa é importante, pero no seu caso, por exemplo, que non teñen unha televisión pública que emita en córnico ou un apoio institucional, pois neses casos as redes sociales son moi importantes. É moi importante, pois, por exemplo, que haxa canles en Facebook no que a xente pois cree contido en córnico, ou, por exemplo, no caso do galego, e no caso dos rapaces da vosa idade, é moi importante que haxa, por exemplo, tiktokers que fallan contido en galego, ou canales de Twitch ou YouTube. Eu diría que no caso da xente nova, dos rapaces como a vos, pois é moi importante, incluso máis, que digamos que os medios convencionais. E no caso das escolas, pois pasa un pouco o mesmo. Son esenciais, non só pola obvia razón de que transmiten un idioma, non?
o de amosar aos alumnos que se pode que unha lingua non só vale para estudiar o galego, tamén vale para estudiar xeografía ou bioloxía. E tamén sirve como unha maneira de transmitir ese orgullo, non, polo idioma, o amor polas linguas, pola diversidade, e facer pedagoxía sobre esa propia diversidade, o multilingüismo, axudando tanto a alumnos como a pais, para desterrar un pouco os prexuízos e estereotipos sobre os idiomas e sobre o seu ensino tamén. Durante o tema da entrevista, unha das cousas que máis nos chamou a atención foi que o povo xitano tivera unha lingua propia, falada en boa parte da Europa, con variedades, dependendo dos lugares. Non é lingua oficial en ningún país e non está asentada en espazos concretos, xa que o povo xitano é un povo nómada. Quedes fora do mapa que esta lingua perdurará moitos anos máis sen estar asentada en ningún país? Tamén sabemos que a lingua romaní ten variantes nos distintos lugares como Calo, en España, en Portugal e en Francia. Unha das nosas preguntas é, hai suficiente unidade entre estas variantes para que os xitanos se comuniquen por toda Europa? Pode un xitano que fale calo entenderse con xitano búlgaro en romaní? É importante que creen a lingua estándar? Outra das nosas preguntas que ten que ver cunha variante do romaní que nos chamou moita atención é o romanichela, que se fala no País Vasco. Vimos que antes tiña todo un propio léxico, pero agora vai mesturando moitísimas palabras do castelán e do euskera. Crees que de seguir este camiño convertirase nunha simple variante do castelán, por exemplo? Ou como de perigosas son as mesturas de outra lingua na supervivencia das linguas pequenas? En definitiva, baseándonos no exemplo do povo xitano, como é importante que unha lingua teña unha unidade baseada nun estándar que fomenta a intercomunicación entre os seus falantes que este asociada ao lugar para sobrevivir. Existen diferentes variantes da lingua romaní, ou incluso se podería falar de linguas, sobre todo no centro e leste de Europa, en Hungría, Eslovaquia, Rumanía, pero estas variantes non son sempre comprensibles entre sí. Claro, non haber un estándar común, normalmente, ou non haber un ensino deste idioma nas escolas, é normal que acaben cada vez máis diferenciándose entre elas, é que estas linguas romanís vayan adoptando máis e máis palabras das linguas coas que conviven, do territorio no que conviven. O caso do calo xa sería diferente, porque non é lingua romaní, máis ben é un castelán que mete moito léxico da lingua romaní. Entón, poderíase falar dun pitch, non sei se coñecedes o concepto, pero non sería exactamente unha lingua romaní per se como a que se fala en Europa Oriental. E o óptimo sería que se estandarizase, claro. Xa existen esforzos e traballos para definir diferentes estándares nacionais, pero non existe un estándar común, como se existen para o castelán, por exemplo. E despois, claro, está o problema de que o propio povo roma, os ciganos, pois os acepten este estándar e o vexan útil e legítimo, que, bueno, ás veces pois non ocorre, como, por exemplo, no caso do galego, hai moita xente que non lle gusta o galego normativo. Sí, é normal que existan interferencias lingüísticas, non? Cando dúas ou varios idiomas son falados no mesmo territorio, como ben saberedes, ou cando estamos expostos a varias linguas. Pero, como é lógico, é a lingua minorizada ou máis fraquiña ou con menos instrumentos para normalizarse a que acaba por asimilarse a dominante, non? A hexemónica. Por exemplo, no caso do galego, pois falar un galego sen castelanismos é moitas veces censurado polos falantes ao consideralo como galego de libro, non? Ou galego artificial, galego que non se mamou, eh? En plan, se non metes castelanismos é como que non é un galego así como máis da rúa ou real. Pero, sen embargo, no caso do castelán, se falas un castelán cheo de termos galegos, pois é visto como un castelán mal falado ou criticado. Entonces é diferente a perspectiva segundo de que lingua se fale. E por iso, entre outras cousas, é importante que exista unha unidade nunha lingua, que exista un estándar para poder facer con éxito actividades formais, pois, como falábamos do ensino, nos medios de comunicación, a administración, e así poder ter unha posición máis forte fronte á lingua hexemónica. Estivemos investigando que hai países como Francia ou Italia que teñan un gran número de linguas minorizadas. En Francia hai linguas como o corso ou o occitano que son moi faladas, pero a pesar disto, inda que sexan linguas como o galego, o catalán e o euskera, non lles dan valor.
Credes que pode cambiar esta situación e pasar a que lles den dereitos como pasa en España? En canto a Italia, descubrimos que hai linguas importantes como o sardo, o friulano ou o siciliano, do que acabades de publicar un podcast, pero vimos que hai moitísimas máis. Queríamos preguntarvos se credes que estas linguas sobrevivirían nun país tan fragmentado e como se poderían articular os seus dereitos. En definitiva, porque aos estados Francia ou Italia non lles dan as súas linguas dereitos como o galego, catalán ou vasco en España? Aquí hai unhas pequenas diferenzas. No caso francés, as linguas regionais, digamos, non son oficiais pola propia natureza do Estado, que é centralizado, centralista e chauvinista, que interpreta esa égalité da liberté, fraternité, égalité, como que só se pode garantir a través do monolingüismo en francés e recoñecer outros idiomas vai contra esa égalité. E a iso hai que somar, ademais, algúns mitos que existen alrededor do idioma francés, como idioma maravilloso, perfecto, preciso, mitos que xurdiron, sobre todo, na Idade Moderna, e que se asentaron e medraron coa Ilustración, coa Revolución Francesa, e toda esa ideoloxía francesa ligada ao colonialismo, á grandeza da patria francesa, a misión civilizatoria que os levou a colonizar Arxelia e boa parte de África, etc. Pero tamén influe que non existiron ou non existen forzas regionalistas o suficientemente fortes para poñer en cuestión este centralismo francés e lograr así cambiar esta visión que ten Francia tanto das linguas regionais como mesmo das formas regionais do francés, dos dialectos do francés, xa que está mal visto falar con certos acentos por certa xente. No relativo a Italia, a cousa é un pouco máis diferente, porque Italia é un estado que naceu hai pouco, hai 150 anos, máis ou menos, e podemos resumir isto coa frase "creamos Italia, agora fai falta crear os italianos". Planificar un estado que xurdiu hai pouco, crear un país máis cohesionado, con unha identidade de nación que até ese momento non existía, pois os gobernantes pensaron que era preciso tamén unificar as linguas. Aínda que iso supuña empregar só o dialecto da Toscana e rexeitar calquera outra lingua, como pode ser o siciliano ou o sardo, que tiñan séculos de literatura, que eran faladas por millóns de persoas, que son tan linguas como o italiano. Sí, pues como di Juan, en Italia, digamos que é un caso un pouco particular, ¿no? Porque hai moitísimas linguas, ou chamados en Italia dialectos, que teñen a súa, digamos, historia propia, que teñen séculos de antigüedade, incluso non teñen a mesma, non son da mesma familia lingüística co italiano, como pues, o friuliano. No caso do siciliano, por exemplo, que falábamos hai uns dous episodios, pasa un pouco iso, é unha lingua en sí, non? Pero non é considerada lingua en Italia. Eso pasa con moitos outros dialectos. E ademais, o que pasa en Italia é que sí que a Constitución e hai leis que sí que recoñecen, que hai, digamos, que hai un marco legal, non? Que recoñece e protexe a esas linguas. Pero despois, digamos, entre a xente, pasa moitas veces que os propios cidadáns italianos, os propios cidadáns das rexións, non? Que falan eses dialectos, non consideran que o dialecto teña que ser considerado lingua, non? Moitas veces son eles os que non queren que se fagan campañas para promover que ese dialecto sexa considerado unha lingua e consideran que está ben usalo para o que se usa, pois para o día a día, para falar cos amigos, para falar cos pais, pero non que se estudie, por exemplo, nas escolas, porque a maioría destes dialectos, con moi poucas excepcións, non se estudian nas escolas, ni se usan nos medios de comunicación. Son linguas, porque son linguas, eles chaman de dialectos, usados só nos ámbitos familiares e privados.
Estivemos reflexionando sobre todas estas linguas minorizadas, que son a lingua materna de moita xente. E chamamos a atención que moitas veces probamos os esforzos de aprender novas linguas ao mesmo tempo que imos abandonando a nosa. Daquela, a nosa pregunta é: ¿Credes que as pequenas linguas minorizadas se ven amenazadas por extensión de grandes linguas estatais e internacionais? E por que credes que o inglés vai aculturando os diferentes povos e por que se utiliza como unha lingua internacional? En ese sentido, tamén descubrimos que existe un idioma que non surgiu espontaneamente, senón que foi planificado, como Esperanto, que foi creado para servir de lingua internacional, e que os seus falantes non aprenden como lingua materna, senón como segunda lingua en diferentes lugares do mundo. Por que credes que non deberán dar un propósito? Credes que algún día a lingua internacional será diferente ao inglés? En definitiva, por que credes que unha lingua triunfa como lingua estatal ou internacional ata o punto de satisfacernos abandonar a nosa? Pois porque ten os instrumentos para estar nunha posición mellor no relativo ao prestixio e visibilidade, desde a legislación, os medios, o orzamento, até a propia ideoloxía lingüística que divulga o Estado. Estado entendido como unha estrutura política, non? Desde os municipios ata o xefe do Estado. E despois está a propia concepción que a sociedade ten dos idiomas, da diversidade lingüística, da cultura e da identidade, tanto propia como allea. Se un Estado promove a través dos seus instrumentos como a educación, a administración, a sinalética, que hai un idioma A ligado ao progreso, á modernidade, ao avance persoal, e outro B ligado ao sacho, ás vacas, pouco máis, pois pouco se pode facer, non? E iso sucedeu en España durante séculos co galego e coas outras linguas, non, do Estado. E o mesmo se hai un Estado que, sen divulgar esta ideoloxía lingüística, tampouco promova unha visión que acabe con estes prexuízos, non? E que faga que os cidadanos valoren esta diversidade, entendan as linguas como algo máis que unha maneira de obter un rédito económico. En resumo, porque as diferentes linguas non teñen as mesmas ferramentas para o seu uso, e porque na maior parte da sociedade non se divulga unha visión dos idiomas, da diversidade da cultura, como algo a valorar, non? Como algo que dá unha riqueza, non, propia aos cidadáns. Tamén é certo que neste mundo global, non, dominado polo inglés, hai cada vez máis intentos de recuperar linguas pequenas ou minorizadas. A xente quere tamén diferenciarse das culturas dominantes, e das a sí mesmos unha cultura e unha identidade propia, a pesar do dominio do inglés ou do castelán en España ou do italiano en Italia, e incluso, como podemos ver, no caso do córnico, que se queren un pouco diferenciar desa lingua superdominante que é o inglés, non? E queren ter a súa propia cultura e sacala adiante. A menos que haxe enormes cambios xeoestratéxicos, eu penso que as cousas non van cambiar, e que o inglés continuará a ser a lingua hexemónica. Seguramente o chinés gane terreo por razóns lógicas, que son moitos, medran moito a nivel económico, pero non creo que haxe un camino relativo ás linguas globais. Sí que parece que haberá como unha especie como de terceira división, digamos unha primeira división que sería o inglés, igual o chinés, despois unha segunda división con linguas con potencia regional, digamos, como o castellano en Latinoamérica, o ruso na zona soviética, a antiga Unión Soviética, o francés en certas partes de África. Pero logo idiomas como o alemán, o italiano, non sei, o polaco, que teñen millóns e millóns de falantes, pois quedarán unha terceira división. En esa división tamén estará o galego, penso eu. Son un pouco raro, pero penso que é paradóxico, pero penso que estes idiomas pois sufrirán esta hexemonía de inglés nos medios de comunicación e cultura, como música, videoxogos, series, pero por outra banda tamén linguas como galego, o polaco, o sueco tamén gañarán visibilidade gracias tamén a estes medios de comunicación. Por exemplo, hai un par de semanas unha revista que se chama The Economist falaba de como Netflix estaba a xudar a crear unha industria das series europeas e tamén a lograr que os europeos vexamos normal ver contidos en idiomas que non son
o inglés é o idioma do país. Por exemplo, eu teño visto series en polaco ou neerlandés, xa é algo máis ou menos normal para min, ver series en linguas que coñezo pouco ou que non coñezo. E mesmo teño unha amiga rumana que lle encantou os Agora das Margaridas en galego, e non fala galego. E iso hai 30, 40 anos era imposible. Hai 40 anos era todo en castellano e xa era bastante se veías unha cousa en inglés, con subtítulos. En cambio, agora é moito máis fácil acceder a este tipo de contidos en calquera idioma, se xa máis grande ou máis pequeno. Por iso, hai que crear para vernos a nos mesmos e para que nos vexan. De calquera maneira, parece que se hai cambios no relativo á lingua internacional, eu penso que máis ben virán polo desenvolvemento das tecnologías da traducción e interpretación. Por agora, ainda non é que se xa un espectáculo, pero, bueno, Google Translate é unha mostra de que esta tecnoloxía vai avanzando e cada vez é mellor. Obviamente, non fai unha traducción perfecta, pero dá para ler un artigo escrito en alemán e entender máis ou menos de que vai. E iso xa é bastante, hai 30 anos. Traducir iso de maneira automática nun segundo era ciencia ficción. Entón, espero, ou penso que nas seguintes décadas avanzaremos e penso que ese será o gran cambio. E as linguas pequenas están certamente ameazadas por expansión das linguas grandes, porque moitas non teñen o prestixio ou non teñen os instrumentos para obter ese prestixio que as linguas con estado sí que teñen. Ou seja, unha educación nacional, unha administración nacional, xustiza, medios de comunicación, etc. E por outra banda, non existe ou non se fai suficiente pedagogía sobre a diversidade lingüística. E moita xente ainda ten unha visión supremacista, ou seja, hai linguas que son mellores, porque sí, porque son máis faladas, e outras que son inferiores porque as fala a xente máis pobre. Ou unha visión tamén mercantilista dos idiomas. Ou seja, só ven que proveito a nivel económico ou laboral lle poden sacar as linguas. E é algo bastante absurdo. O sea que, a fin de contas, se ti falas galego, non che vai impedir falar castellano, falar inglés, falar guaraní ou, o que sei, malayo. De feito, axuda, obviamente, a aprender outras linguas máis rapidamente. Pero, bueno, a xente de sí. Ademais disto, habería que desterrar esta visión das linguas como unha fonte de oportunidade para ter, non sei, mellores traballos, con mellor salario, emigrar e obter mellores traballos, etc. Porque unha lingua é moito máis que iso. Unha lingua tamén é poder acceder a toda unha cultura, historia, identidade que che pode dar outro tipo de satisfaccións. Por exemplo, tanto María como a mí nos falamos italiano. Penso que poucas veces temos utilizado italiano a nivel profesional. Non creo que teñamos un mellor salario ou un pior salario por falar ou non italiano. Pero, por a contra, falar italiano, pois, deu-nos grandísimas satisfaccións, como podernos comunicar con moita xente ben simpática, acceder a unha cultura espectacular, coñecer mellor unha identidade, un país moi atractivo, etc. Non é sempre só a ver que traballos vamos sacar ou emigrar se falamos francés ou inglés, tamén. Acceder a unha literatura, unha cultura, un arte, etc. Supoñemos que se non coñecemos linguas como o bretón, o sardo ou o romaní, pode que fora de aquí non coñecemos outras linguas como o galego. Credes que é importante visualizar e promover linguas fora? Coñeces unha iniciativa da Unión Europea para promover e visualizar as linguas que se falan fora do seu territorio? Credes que a Unión Europea debería de fomentar o coñecemento destas linguas e promover a súa pluralidade lingüística?
Totalmente, claro. Por iso facemos o podcast, non? Por dar visibilidade a povos tan dignos como outros calquera, que tiveron a oportunidade de establecer un estado. E tamén é importante isto que dicía Juan de Netflix, por exemplo, no caso do Sabor das Margaridas, moitas veces hai que sacar un pouco, deixar un pouco fora, non? Fora da nosa mente estes estereotipos que temos de que, por exemplo, no caso do galego, o galego vale para falar en Galicia e así contadas cousas. Non é certo, porque no caso do Sabor das Margaridas, se non me equivoco, a primeira tempada estuvo no top 10, o sea, entre as 10 series máis vistas de Netflix, non en inglés, vaya. Das series non feitas en inglés, o Sabor das Margaridas estuvo no entre as 10 máis vistas. Eso xa dá unha idea de que estes estereotipos mentais que temos ao redor das linguas non existen, porque despois a xente, se un produto está feito en inglés ou en galego ou en persa, dá igual, o importante é que o produto que ti vendas, por exemplo, nese caso, sea atractivo e sea interesante. E bueno, no caso pues, do noso podcast é un pouco, obviamente, nós non temos unha comunidade internacional, pero sí que é certo que moita xente coa que falamos no podcast, despois, pois fai intentos por exemplo, entrevistamos a xente italiana, que o galego italiano non é tan diferente, non? E pódese, se faz un intento, podes entender, e incluso nos decían, pois entendín bastante parte do que nos contastes, non? Entón, eso tamén é importante que a xente coa que nos falamos diga, pois mira, hai xente galega, en galego, falando de minorías e facendo un podcast moi interesante sobre cousas que realmente non se falan tanto, nin en galego, nin outros idiomas, non? Entón, o importante é mostrar que hai moita máis diversidade da que se mostra no mapa e que tamén moitos destes povos, non, tiveron un papel na historia de Europa, máis pequena ou máis grande, pero que non se limita a ser, digamos, persoaxes pasivos ou sempre víctimas cando hai un conflito ou un desastre. Ademais, mostrando que existe esa grande diversidade, tamén podemos acabar valorando que non se valora o que non se coñece, non? Valorando esas linguas. No podcast un pouco que tamén queremos eso, non? Linguas que non se coñecen, que se valoren, non? Que a xente diga, anda, mira, esta xente que foi moi importante para a construción de Europa ou para a construción da cultura europea actual, pois fala esta lingua ou tivo estes problemas, non, para sair adiante. Ademais, nós como galegos, pois podemos aprender moitas leccións destes povos, porque, por exemplo, pois apreciar o que temos, non? Ou criticar o que non temos. É moi interesante tamén para min e para Juan cando facemos o podcast ver e facer uns paralelismos, non? Pois mira na situación que está esta lingua e mira na situación que estamos nós. Ou mira este o que fan e que nós non facemos. Entón, eso tamén é importante. Ou descubrir como moitas veces o problema non é tanto ter unha legislación ou políticas adecuadas, senón o apego propio, non, do que falábamos. Que a xente teña apego pola identidade e pola lingua. Polo tanto, pódenos valer para cambiar a perspectiva tanto de nós mesmos como de Europa, do mundo e da diversidade en si mesma. Sí, en relación aos proxectos a nivel europeo, sí que hai bastantes, sobre todo, ou case sempre feitos pola sociedade civil, como, por exemplo, existe unha rede europea de xornais que usan as linguas minorizadas, hai unha especie de Eurovisión das linguas minorizadas, festivais de cine, hai redes de asociacións que defenden a normalización lingüística, como a NPLD, non me acordo ahora exactamente que significa, e ELEN, hai dúas, que a mellor pois intercambian boas experiencias ou estudan como implementar mellor estas políticas, etc. Incluso había unha cosa que se chamaba a Red de Mercator, que era un proxecto financiado pola Unión Europea, tamén para este tipo de cousas, para buscar as mellores políticas a hora de divulgar e proteger as linguas minorizadas. E ademais, por exemplo, podes estudar galés ou yiddish, que é a lingua dos xudeus da Europa Oriental, podes estudiar iso en Duolingo,
Sí, pues sobre tempo. Incluso hay algún curso online de Frisio. Hay muchas iniciativas. Algunas de ellas son financiadas por la Unión Europea. Obviamente, la Unión Europea debería defender este multilingüismo porque es parte principal de su identidad. O sea, ya el propio lema de la Unión Europea es Unidos en la diversidad. La diversidad no solo son las lenguas e identidades que tienen un Estado, sino también aquellas que no tienen un Estado y que forman parte de esta diversidad europea. Y más o menos eso fai. De manera indirecta, con estos proyectos, financiando estas redes, o, por ejemplo, financiando actividades de las ciudades, las capitales culturales de Europa, cuando fue en Leeuwarden, que es la capital de Frisia, pues buena parte de estos eventos financiados con dinero europeo eran para darle más visibilidad a la lengua frisia. Pero, por otra banda, la propia Unión Europea reconoce como oficiales 24 lenguas, que son achadelas. Y algunas son tan pequeñas como irlandés, que falada de manera nativa por, no sé, 70.000 personas, creo. Una lengua bastante minorizada y en riesgo de desaparecer. O maltés, que es la lengua de Malta, que falada por 300, 400.000 personas, ¿no? Muchas menos que es que falan galego. Y además reconoce idiomas como euskera, o catalán, o galés y o galego como lenguas cooficiais. Non é o mesmo, non teño o mesmo recoñecemento que, non sei, o polaco ou o húngaro, pero ainda así, vos, que sodes cidadáns da Unión Europea, podedes escribir, podedes comunicarvos coas institucións europeas, e as institucións europeas, o Parlamento Europeo, a Comisión, están obrigados a respondervos nesa lingua, no vosso caso, no galego. Ou incluso, os políticos galegos poden utilizar o galego no Comité de Regiones en el Consejo. Obviamente tienen que informar antes para que siempre haya un intérprete o traductor, porque hay intérpretes y traductores que meten o galego dentro de su currículum y que después cobran más por saber galego, así que ya es una ventaja. Obviamente no es una cuestión, la Unión Europea no es perfecta, pero bueno, para una Unión de 450 millones de personas, ter 24 idiomas oficiais, uns cantos cooficiais, pois isto eu penso que está bastante ben. Hai que valorarlo e espero que cada vez pois haxa un maior recoñecemento tanto a linguas pequenas que ainda non son oficiais, como o luxemburgués, por exemplo, como as linguas que non teñen un Estado, pero que merecen recoñecemento, protección e divulgación, por exemplo, pois non sei, o caxubio que se fala en Polonia ou o sardo que se fala en Italia. Eu, para rematar, sí que é importante, vos que sodes rapaces e rapaces novos, que teñade, que é importante darse de conta do importante que é a diversidade cultural e lingüística en todos os sitios. É unha cousa que se debe ter valorar, que as sociedades non teñen que ser, que as sociedades que son monolíticas, ao final non fan as persoas crecer, non? Desde un punto de vista cultural lingüístico. É importante valorar os idiomas pequenos ou as linguas pequenas ou as culturas pequenas, porque son as que fan enriquecer as sociedades das que fan parte. E non só iso, senón que se despois emigrades, como sempre se nos di, que hai que emigrar para ter unha vida. Emigrar tamén é respectar o país ao que vas, esa identidade, a dos outros emigrantes como a ti, valorar esa diversidade e non ter unha visión de eu son mellor, peor ou non me dá gana de integrarme e aprender. Por exemplo, nos dous, pois, fomos a Bélxica, aprendimos a lingua local, tivemos amigos de todas partes e non desprezamos a ninguén por ai, que este fala un idioma fraquiño con pocos falantes. Esa, acabar con esas visións supremacistas e hegemónicas das linguas, pues tamén é algo que podemos aprender coñecendo outras realidades. Moitísimas gracias polo vosso tempo. Encántanos o vosso traballo, pero eso sí, espero que o galego non este fora do mapa.